A merenda. Selfie. Mira, Rafa. Quen tiraría aquí unhas latas? Que mal. Veña, imos leválas ao lixo. Espera, Tutu, por que non xogamos antes con elas? E a que queres xogar coas latas? Podemos usalas para inventar cousas. Como que? Xa verás. A ver... Non mires. Ui, un pouco máis así e... ¡Tachán! E iso que é? É un atril para que Linda poña a súa tableta e a poida ver máis comodamente. É xenial! Imos levarllo. Vale, pero imos coller unhas cantas latas máis. Poderíamos facer máis cousas. Estupendo! Que che parece, Linda? É un atril precioso. Moitas grazas, Rafa. De nada. Teño unha idea. Tachán! Preséntovos o meu novo tambor. Que vos parece? Pois que tens que aprender a tocalo. Vale, pillado. Está moi chulo, Tutu. Seguro que a pequena Nina lle gustaría ter un. Que boa idea! Imos regalarllo. Cata, Tutu. De nada, Nina. Gústache. Ti, pero non toa. Xa verás como si soa. Por que non facemos algo para Fante? Déixame pensar. Que vos parece un teléfono? Un teléfono. Con as latas. Xa veredes. Ajá. Sí. Ah, sí. Listo. Pero... Estás segura de que iso é un teléfono? Saí de fora, xa veredes. Collede a lata e achegade ás orellas. Hola, mozos. ¡Oh! ¡Linda! Funciona. ¡Estupendo! Seguro que a Fante lle encanta. Imos levarllo. Esperádeme. Grazas, nenos, encántame. De quen foi a idea? A do teléfono foi idea miña, pero a de usar as latas para facer outras cousas foi de Rafa. Pois é xenial. Grazas, Fante. Pareceume un xogo divertido. É que o é, pero ademais é un xeito de reciclar. Recique? Reciclar consiste en utilizar cousas que xa non valen para darlles un novo uso. Así contaminamos menos. Esas latas atopámolas no bosque, tiradas. Pois fixestes moi ben. Pódese facer unha chea de cousas co que tiramos ao lixo. En serio? Claro, pero para facelo é moi importante separalo ben e levalo a diferentes depósitos para que outros o reciclen. Cada vez que tiramos algo ao lixo, temos que escoller ben o colector ao que deben ir. O colector verde, green, é onde se tira o vidro, ou sexa, as botellas ou frascos usados e baleiros. O azul, de blue one, é para o papel e o cartón. E o amarelo, de yellow one, para os envases de plástico e metálicos. Onde credes que se deben tirar as latas? Eu! Tutu foi o primeiro en levantar a man. A ver, o verde é para as botellas, o azul para o papel, entón, no amarelo. Moi ben, Tutu. Parabéns. Congratulations. Veña, imos polas latas que nos sobraron para reciclar. Que vos parece? ¡A reciclar! Na, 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 yay. Na, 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 na,
reciclar, reutilizar. A limpar, reciclar, reutilizar. Listo! Fante, aínda falta unha. Por que non a tiras? Porque esta vou na reciclar eu mesmo. Ai, sí. E que vas facer con ela? Vou convertela nunha torta. Nunha torta. Pero iso é imposible. Digo vos eu que esta lata se converte en torta. Fante, teñoche que dicir algo. É moi bonito o que fixeches, pero non é unha torta, é un testo. Espera, xa verás. Yo sí. Vou. Hola. Vaites, pero que planta tan bonita. É para min. Por suposto, of course. Moitas grazas. Pasade, que vos invito a unha torta riquísima que acabo de facer con amorodos da miña horta. Pois tiñas razón, Fante. A lata reciclouse en torta.